A historia da nena Valentina proxectase este mércores en Boiro. A cita terá lugar na Praza do Centro Social de Boiro a partir da certa noite. Este mércores 24 de agosto terá lugar o cine familiar na Praza do Centro Social de Boiro. O abeiro da programación cultural do Concello proxectarase o premiado filme galego Valentina a partir da certa noite. Valentina de Chelo Loureiro conta a historia dunha nena con síndrome de Down que persegue o soño de converterse en trapecista. Trátase da primeira película de animación protagonizada por unha persoa con esta afección. Deste xeito, o Concello Boiro continúa a súa programación cultural ao longo deste verán.